O circuito de Cabío na Pobra acollerá o sábado día 4 de marzo o Campeonato Galego de Campo a Través nas categorías alevín, infantil e cadete. O control da proba vai ser a cargo da Federación Galega de Atletismo e as categorías son alevín, infantil e cadete, masculino e femenino. Cabe reseñar que este ano hai como novedad que as probas se celebran en unhas distancias determinadas, tanto homes como mulleres. En alevín, mulleres van correr unha distancia un poquiño maior, xa que fan a mesma distancia que os homes de 2000 metros. Infantil mulleres ocurre o mismo, van facer a mesma distancia que os homes, 2500 metros, e a categoría cadete homes e mulleres van facer unha distancia de sobre 3000 metros. A Xunta volveu a apostar polo circuito pobrense dadas as súas excepcionais características, así como a estreita colaboración que sempre brinda o Concello da Pobra e a Asociación de Deportes e Atletismo Barbanza. La Xunta apuesta por el deporte escolar a través de un programa que le llaman el SOGADE, en donde desarrollamos muchas disciplinas deportivas, muchos deportes, y en este caso tenemos el 4 de marzo, en este sitio tan espectacular de nuestra provincia, pues el Campeonato Gallego. Como bien decía Pepe, cada 4 años vamos rotando las provincias. Este año nos toca la provincia de La Coruña y, como no va a ser, la referencia tiene que ser la costa o toda la zona del Barbanza, como puede ser en este caso Puebla, ¿no? A proba, na que participarán ao redor de 400 atletas, é clasificatoria para o Campeonato de España de campo a través escolar. Estableceranse unha clasificación individual e outra por equipos. O prazo de inscripción permanecerá aberto ata o 28 de febreiro.